Boa tarde a todos e a todas. Vamos dar paso ao pleno extraordinario urxente número 13 do 5 de novembro de 2025, no que hai dous únicos puntos. O primeiro deles é a ratificación da urxencia. A urxencia neste caso ben motivada porque as cotas que se van a ter que pagar á Mancomunidade coñeceronse a semana pasada. As cotas que se van a ter que pagar á Mancomunidade coñeceronse a semana pasada. Estivemos agardando hasta o último momento a ver si se podía facer de outra forma, pero non dou unha volta de facelo podendo convocar eu dixen no último pleno que convocaríamos a Xunta de Portavoces, porque a nosa intención era facer outro tipo de modificacións, pero para poder chegar a 30 de decembro coa aprobación definitiva urxía demasiado o convocalo xa. Entón, pola nosa parte, gustaríanos telo feito de outra forma, pero os tempos non nos permitiron facelo como a nos gustaría, e haberá que facelo en outra ocasión. Turno de intervención sobre a urxencia, Partido Popular. Compromiso da presidenta, vai intervir a miña compañera. Boas tardes. Nós sobre a urxencia temos varias cousiñas que dicir. Primeiro, que o das cuotas, xa nos sorprendo que acaba de dicir que as cuotas conoceronas a semana pasada, pero bueno. O 3/4 de 2024, un acordo adoptado pola Mancomunidade da Serra do Barbanza establecía, sin dúbidas, a cuota anual que lle corresponde ao Concello de Muros, 1.917.036 euros, o 3/4 do 2024. Daquela era urxente tomar medidas, sentarse e traballar neste tema. Non valendo esta urxencia, o 10 de abril do 25, según o informe que temos na documentación aportada pola Lei 722 do 8 de abril,ínstase, entre outros, o Concello de Muros a adoitar os trámites necesarios para elaborar unha taxa, neste caso xa temos, pero que non debe ser deficitaria. Tampouco valía esa data como urxente. Cando se lles puxo ben, o 24 de xullo convocan unha comisión informativa o 24 de xullo do 2025, onde di que levan meses traballando, modificando a ordenanza, a ver como se pode facer, un traballo arduo, tremendo, que non o dubidamos, pero envían a documentación da comisión, 2 días despois é a comisión, e 5 minutos antes, superurxente todo, traen a comisión unha proposta totalmente diferente, avalada por ningún informe, porque era unha proxección de subida que nada tiña que ver que presentaran antes, e todos aqueles argumentos que apoiaban a subida que mandaron na documentación da comisión, pois quedaron en nada. 24/7/25. Logo incorporan o pleno, o 31 de xullo do 25. Este grupo de goberno, combinado, non se puxo de acordo nesto tan superurxente que hai que facer, e a nova ordenanza, a modificación, quedou sin efecto. Falaron de contratar empresas, de poñer o día ao censo, de que veña que podemos, hai que traballar en setembro, en agosto, vamos a por eso, e no pleno de setembro, nada. No pleno de outubro, nada. Pero, na intervención de rogos e preguntas do compañeiro, pois a alcaldesa efectivamente manifesta que para a semana, é dicir, esta semana, iba a facer unha convocatoria de portavoces para informarnos de como está a modificación, que se planeaba facer, nesa modificación supuestamente integral da taxa do lixo. Luns non, pero martes ou mércores terá que ser porque andamos moi xustas de tempo. Pois deberon de acabar de comer as lentexas porque rapidamente onte convocaron un pleno extraordinario urxente. E aquí estamos, super urxente. Se era tan urxente, desde o 3/4/24, mira que pasaron meses.
Agora non é urxente, agora é tarde. Polo tanto, de facelo, polo menos facelo ben, e darlle todos os datos aos veciños, porque o merecen. Porque neste coste ni siquiera están esa débeda xudicial que estades ocultando, e sabedes que está aí e que imos ter que facernos cargo dela. E anda xa seguramente sobre os 2 millóns de euros. Eso será noutra tanda. Polo tanto, non vemos esa ausencia que vos dicides para convocar o pleno de ahora para ahora, tendo a semana pasada un pleno, o sea, recentemente. Así que non vamos a votar a ausencia. Ben, rematou? Partido Socialista. Bueno, está claro de que é urxente. Nos vémoslo clarísimo, porque o ano acábase, hai que cumprir con un plan económico financiero, temos unha carga importantísima con respecto á basura, unha carga que eu creo que na temos nós, teñen a todos os concellos, non somos nós os únicos que estamos en esta situación. O resto dos concellos están tamén afinando para poder aprobalo e para o ano que ven poder cobrar esta subida, porque non nos queda outra. Aquí non hai colores de concellos, aquí pasan todos os concellos, dos rojos, de los azules e de los de outro color, de todos os colores pasa o mesmo. Que pasa? Día a portavoz do Partido Popular que o 3 de 4 de 24 se sabía exactamente cal era a cuota. O 3 do 4 de 24 indicouse pola Mancomunidade cal podería ser a cuota, pero como ben dixo dispois, non estaba totalmente pechado o meter en esa cuota os custos e os intereses dos procedimentos judiciais que todos sabemos que tuvo a Mancomunidade ca empresa de Fomento. E logo, efectivamente, intentamos traer, porque o que pretendemos nós é que o Concello poda cumprir con ese plan económico financiero. Entonces, despois desta subida enorme, porque é unha subida enorme para todos os concellos, non solamente para o Concello de Muros, que nos deixa a todos un pouco temblando, pois intentamos aprobalo en xullo. E, efectivamente, os dous grupos, tanto o noso compañero de goberno como o resto dos grupos, dixeron que facía falta facer unha depuración de censo para que as cousas foran, e os técnicos así non dixeron tamén. Co cal, iso foi o que fixemos, iso foi o que traemos, e claro, traémoslo de forma moi urxente. Por qué? Porque ese traballo é un traballo moi difícil. Hubo que facer un traballo de campo moi importante, porque os censos estaban como estaban desde fai anos. Entonces, actualizar este censo e facer o traballo que fixeron, nós creemos que contratando unha empresa moi áxil, porque nós intentámoslo, e así o digo de claro, que non temos capacidade para facer este tipo de traballo, co personal, cos traballadores que temos, non temos capacidade, e entonces non nos quedou máis remedio que esperar até os datos. Non queríamos volver a traer este tema ao pleno sin esa depuración do censo e sin esa realidade dos recibos que se van a pasar. Agora estamos en esas condiciones, estamos en novembro, temos o mes de decembro que é moi complicado porque hai moitos festivos e moitos días inhábiles. Sabedes que para poder aprobar isto temos que facer algunha publicación cos plazos que a lei manda, e os plazos son bastante longos. Entonces, a nosa intención e o noso traballo que efectivamente fixemos con toda a nosa boa vontade é que para o ano se podan aplicar estas novas tasas. E decirse que con respecto ao apunte que fixo sobre os procedimentos judiciais e todos os problemas da Mancomunidade, eu creo que vostede é consciente de que a Mancomunidade é un ente totalmente distinto aos concellos, o sea que eso teria que decir ali na Mancomunidade. Os concellos non temos culpa de esa situación. Entonces, creemos que é urxente e esperemos que sexamos quen de sacarlo adiante. Rematou?
Señor Lago Álvarez. Sí, gracias, presidenta. Unha pregunta sola, é que a ver se ando mal de números. Pola portavoz do Partido Popular, ahora mesmo, dice que o 3 do 4 de 24, a Mancomunidade aprobou a cuota que ten que pagar o Concello. Creín entender, a ver se entendí mal, 1.936.000 euros. Telo no informe. Mira. 1.009.017,36 euros. 9.000, perdona, se dice 900, dixeno mal. 1.009.017,36, perdona. Non sei, se dice 900. Nada máis, gracias. Sobre a urxencia, non... Vale. Bueno, vou intentar contestarlle ao Partido Popular sobre a urxencia, non meterme en temas da taxa, que eso é no seguinte punto. Pero direide que aquí, efectivamente, houve unha proposta en xullo do ano 24, pero eu non sei se a súa compañeira do Partido Popular, que está na xunta da Mancomunidade, non lle traslada o que ali se fala, pero que resulta que foi a semana pasada cando se falou de cal era o custo que vai ter que asumir o Concello, unha certificación que aínda non chegou ao Concello e que, polo tanto, non se pode incorporar nos informes e pola que se estivo agardando. Durante todos estes meses e ata a semana pasada non dende a Mancomunidade e fixeron moi bo traballo. A realidade é que, por fin, a Mancomunidade traballou, en este caso non serei eu nin moitísimo menos quen critique o traballo feito, pero había moito que desenmarañar e non se dou solucionado antes. Trasladaronnos os números o ano pasado. Sí que é certo que hai unha débeda moi alta. Saberá vostede que o custe da débeda non o podemos repercutir na taxa. Ese custe ten que asumir o Concello pola mala xestión de quen fose, pero non o poden pagar os veciños. Entón, eso ten que quedar fora da taxa do lixo. Pero que, ademais, tampouco podemos repercutir na taxa máis custo do que imos a pagar. E resulta que o Concello soupemos, por fin, a semana pasada, tamén o que vai pagar este ano. Porque ata agora non o sabíamos con seguridade. Dende a semana pasada sabemos con seguridade o que lle toca pagar ao Concello. Entón, pois, facer os números cando non se tiña o coñecemento do que tocaba pagar, de canto iba a supoñer ou demais, pois... intervención sería o primeiro que diría, non vos podo facer un informe que diga que dá se non teño números, porque para dicir se se dá ou non hai que ter un mínimo de números. Non me vou a meter en máis, porque senón xa sería meternos nas fonduras do seguinte punto, e voume quedar simplemente en que a urxencia ben dada, porque os tempos son os que son. Na Mancomunidade, no seo da Mancomunidade, traballouse moito, pero houbo moito que aclarar e moito que desenmarañar para poder traer os números, e farto fixeron con conseguir traelos para que nos dese tempo de aprobar por urxencia, urxentísima, como estamos facendo todos os concellos, porque todos os concellos temos que aprobar por urxencia. Eu falaba a semana pasada de que queríamos facer unha xunta de portavoces, porque a realidade é que queríamos modificar o grosso da ordenanza, pero non dou tempo de poder facer os informes asegurándonos que estivese publicada a día 30 de decembro, e temos que ter unha suba para poder cumplir co plan económico financiero. Entón, houbo que tirar do que se viñera traballando e cumplir co plan, que era un indispensable. Segundo turno de palabras, Partido Popular. Bueno, pois con respecto ao que está dicindo, o que sorprende efectivamente, porque entonces a documentación que trouxeron o Pleno e a Comisión de Goberno de xullo, que era exactamente o custo anual, 1.000.000, ahora sí que o digo ben, 9.017,36 euros, esa cifra sacaran a da man daquela, porque basicamente coincide exactamente cada hora. Mira que casualidade, despois de desenmarañar todo o que había na Mancomunidade, a semana pasada saben que a cifra era a mesma. Non, é que non é a mesma cifra. A cifra que se trasladou agora non é a mesma cifra a que se trasladou no seo da Mancomunidade, que é un acordo que non se transmitiu ao Concello. Pero na documentación que nos trouxeste desde aquela é exactamente a mesma que agora. Porque na documentación que obra no Concello é esta.
E agora tampouco é a real, entonces. A Xunta da Mancomunidade aprobou unha diferente, pero non lle trasladou se trasladou aínda ao Concello. Pois claro, entonces estes informes tampouco valen para nada e o cálculo tampouco. Vale, efectivamente. Son os números que temos ahora mismo. Os que había en xullo igualitos. As dúbidas, polo tanto, xa vedes que son enormes, porque efectivamente os informes que valían para esas cifras en xullo son exactamente os mesmos que valen agora para xustificar unha subida, valían para unha subida, esta suba do 40%, que viña motivada polo escenario das regras fiscais estatal, esta suba do 12% vale exactamente para o mesmo escenario, para recaudar a cantidade ata 624.956,96. En xullo era exactamente o mesmo, porque exactamente valorouse e traballouse ca mesma cifra, céntimo a céntimo. Entonces, tanto o informe de intervención di que é insuficiente, o informe do tesorero valía para xustificar un 40, vale para xustificar un 12, tamén valía para unha subida exponencial que nos traxeron antes na comisión, e que, claro, con estes argumentos comprenderá usted que estes números alcanzan unha subida, un incremento da recaudación de 200.000 euros, que efectivamente moi lexos dos 600.000 que habería que recaudar para cubrir o coste do servicio, que en teoría sobrepasalo non, pero polo menos acercarse. Como vamos a asumir estes veciños? Con unha subida da que plantexamos, porque os números en teoría son os reales, porque antes non sei o que traxeron. Entonces, todo o traballo que fixo personal, funcionarios, para elaborar as propostas que trouxeron en xullo, foi traballo inútil, foi traballo tirado, porque non valían para nada, en teoría eran números que sacaron, pois non se sabe donde. Entonces, xa lle propuxemos daquela que fixeran o traballo ben feito, incluso vostede o recoñeceu, que revisaran o censo, que valoraran outras actividades que antes non existían, como as vivendas turísticas, que valorasen o volumen do lixo, que os negocios que había muros, que por desgracia, a verdad, non son moitos, e outros posibles ingresos derivados, por exemplo, do depósito ilegal de lixo. Pero claro, o urxente, neste caso, é insuficiente. O que traen hoxe é insuficiente. Xa o dio intervención, xa o deixa entrever tesorería. Entonces, claro, aumentouse un pouco o censo, está ben, pero o importante e urxente xa se sabe que é cumplir co PEF. Aí chegamos. Entonces, cal era a medida máis xustiña e que podían facer da hora para hora, porque tiñan todo feito desde o 31 de xullo, pero que non foron capaces de chegar a un entendimento? Pois facer esta subida antes de xestionar outros ingresos que nos está facendo, que esa tamén era unha das posibilidades recollidas no plan económico financiero. E o que sería máis lóxico, que xa lle dixemos daquela, contención de gasto, gastos en partidas tremendas, asesores varios de urbanismo, de abogacía, de imaxe, de xestión de redes, charlas como as da Adega, que se pagaron, vimos lá na documentación do pleno pasado, 7.000 euros por charlas de especies invasoras. Pagos a publicacións amigas, Fundación Galicia Sempre, e así infinito monto de cartos que tamén lle permitirían alcanzar o cumplimento do plan económico financiero sin plantar esta medida cus números que en realidad tampouco son os que son, acaba de dicirlo vostede mesma. Entonces, isto é traballar encima de números irreales e de... Isto foi o que menos rompedeiro de cabeza lle dou. Vamos a facer isto que xa está feitiño desde xullo, aínda que non o conseguimos traer, xa está. Entonces é maravilloso, como xa o dixo a concelleira de Facenda, elas van á caixa e cando eu vou a mirar non hai carto que chegue, e pode remítese ao pleno de 31 de xullo, que entre as dúas, entre churrasco e lentejas, quedamos cheos. Fala intervención de que a cuota hora sería 86,02, en xullo era de 107,51, os despachos agora 175, antes 219,31, os bares, paz, 219,30, antes 274, bueno, así sucesivamente. E no informe daquela xa dicía que falaba da urxencia de traballar aí
pero que non chegaba. E falaba tamén dese informe do 3 de abril do 24, nesa cifra supuestamente irreal, que están traballando daquela e agora, porque exactamente é a mesma cifra, 1.009.017,36 euros. A cifra que hai agora, efectivamente, non a sabemos. Sabe a vostede que vai a reunións, a miña compañeira chegou fai un pouco e pouco pudemos falar. A verdad, porque estes plenos con tanta urgencia, pois non dá tempo. A conclusión dos informes iniciais, efectivamente, é que isto non dá, esta recaudación non dá... Por favor, urxencia. Tiñase a urxencia, por favor. Non estamos ca urxencia. Si, estamos ca urxencia. Non se votou a urxencia. Bueno, pois agora xa vale na urxencia e a non urxencia. Pois disculpa, pero efectivamente. Bueno, pois o dito. A urxencia non nos parece tal. Lo siento, pero non estou afeita a falar normalmente, pero é que isto cántame. Porque comprenderás que sinto moito. Agora salteime todo. Entonces, agora acabo. Porque despois xa corto a entón, despois non o di. No, vale. Non vou a repetirme como un loro, a verdad. Entonces, que a subida do 40 non chegaba, que a subida do 12 non chega. Entón, se usted é coherente, supoño que se terá tamén nesta votación, por que? Só ten que remitirse ao pleno do 31 de xullo. Eu agora vou falar da urxencia. Bueno, pois está ben. Bueno, pois se teño que repetilo, despois sígolo. Rematou? Sí, sinto. Partido Socialista. Xa dixemos que era urgente e eu creo que xa justificamos. Señor Lago Álvarez. Nada máis que aportar. Bueno, dúas pinceladas. É certo que houbo bailes de números, os números que obran no Concello son os que son, como xa dixen. A min o que me suxire aquí a dúbida ha sido que quitei da súa intervención é que parece que vostedes que defenden que non se suban as tasas e que se pague pouco, parece que querían a tasa máis alta, o que se fixo foi intentar conter o gasto todo canto puidemos e bueno, son cousas. Muro sempre foi diferente, non iba a ser diferente tampouco nesto, no que parece que o PP quere que o bloque máis o Partido Socialista poñan tasas máis altas para os veciños. Bueno, sin máis, vamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a urxencia. Entón, agora sí, vamos a debatir a proposta da modificación da ordenanza. Señora González, por favor. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, como xa falamos ao principio para justificar a urxencia, pois todos sabemos que non nos queda máis remedio a todos os concellos e ao noso tamén, que somos parte desa mancomunidade, pois facer unha subida. Nós non somos moi de subir as tasas e de subir os impostos, pero cando non queda máis remedio, non queda máis remedio. Neste caso, pásanos eso, que non nos queda máis remedio. Que xa había unha gran diferencia, non é que vai a pasar agora. Os gastos da recollida de lixo no Concello de Muros nunca se cubriron o 100%, cubriuse unha parte deles, non o 100%, o sea, había unha parte que asumía o Concello e unha parte que asumía os veciños. Vamos a seguir igual, o sea, para nós sería, vou dicir así de claro, unha locura que agora, por encima da suba do gasto da mancomunidade, pretendéramos que os veciños foran os maiores perjudicados desa subida da mancomunidade. Como apuntou a señora alcaldesa, temos outra forma de gobernar e non somos partidarios, como é o Partido Popular, de subir os impostos e que nade cada uno por donde quiera. Pois o que fixemos foi un traballo que efectivamente empezamos a facer cos funcionarios e os traballadores e depois de ver que non íbamos chegar á data que nos facía falta para poder facer este traballo, pois acordamos contratar unha empresa que lle costou moitísimo traballo tamén facelo, traballo de calle, traballo técnico e bueno, é un traballo que nos non podíamos facer. Queremos que o comenzo de quedamos moi contentos co traballo, queremos que o comenzo de un traballo que haberá que seguilo, porque unha vez ves os resultados
e queres perfeccionar esa situación de como está o lixo, de ser capaz de leválo máis polo miúdo, pero non é o momento ahora mismo, non é o momento porque precisamente acabamos de decir aí, acabamos de escutar que a Mancomunidade todavía a data de hoxe non nos pasou a certificación oficial, pois non estamos para esperar, non podemos esperar por esa forma de elevar esas tasas tanto polo miúdo, pero creemos que si se fixo un gran traballo e que os veciños e veciñas de Muros, que é o importante, van estar satisfeitos con esta subida necesaria que non é suficiente, pero xa non era suficiente, porque ao ir a falar a concelleira parece que Muros, desde o Concello, cubría esa totalidade do servicio, e non era verdad, ni muitísimo menos. Cubrías unha parte máis pequena da que se vai a cubrir agora. Entonces, vamos a ser quen, desde o grupo de goberno, de buscar un apaño entre unha estabilidade entre o Concello e os veciños. O que máis nos preocupa é os veciños. Entonces, por eso acordamos facer unha suba lineal do 12% a cada un. Di a señora concelleira tamén, señal de que non se deu eu ler ben os papeles, solamente leu os de abril e os de xuño, os de hoxe non debeu ler, porque se os lera polo miúdo veía que hai 1361 novas altas. Entón, hai unhas pequenas altas. Se lle parecen poucas, 1361 novas altas, a mí pareceme un logro, un moi bo logro. E con estas altas conseguimos que a subida para os veciños sea menor, o cal a vostedes les molesta, é normal. Vostedes gustaría que chegáramos aquí dicindo que íbamos subir un 200% e que os veciños iban a salir á calle a protestar. Non vai a ser así. Vamos a ser capaces, ou polo menos a intención deste grupo de goberno, é facer un esforzo fiscal para conseguir que se siga pagando parte destes gastos, deste servicio desde o Concello. E si repercutir parte desa subida aos veciños, pero unha parte que non resinta de forma importante o bolsillo dos veciños. Efectivamente, as vivendas estaban pagando 76,80 e van a pagar 86,02. Os despachos profesionais, oficinas e establecementos comerciais de menos de 250 metros, que eran os do grupo B, estaban pagando 156,65. Ora van a pagar 175,45. Os do grupo C, talleres, almacéns, cafeterías, hostais, cafebares, pubs e semellantes, estaban pagando 195,80, pasan a pagar 219,30. E o do grupo D, restaurantes, hotéis, campis, supermercados, estabelecimentos comerciais en xeral, de máis de 200 metros cuadrados de superficie, oficinas bancarias, discotecas, salas de festas, estabelecimentos industriales e semellantes, estaban pagando 313,30 e van a pagar 350,90. Efectivamente, son unhas taxas, unha subida que non vai facer temblar a nadie, nin os veciños do Concello de Muros, que era o que nós estuvemos buscando. O informe de intervención di claramente que é urxente a subida, que é necesaria, pero que non é suficiente. Que non é suficiente, xo sabíamos, pero cal era a outra cara da moneda? Sendo suficiente. A outra cara da moneda sería que tuéramos que subir unha barbaridade as cuotas dos veciños, que o sentiran veciño por veciño, e nós, pois, despois de todos estes estudios, estes traballos que lle parecen, como ahora os ve escritos aí, parece que se fixeron en 0, e non foi así. Pois estamos satisfeitos de que traballamos para o benestar dos veciños, e desde o Concello vamos a traballar e intentar ser capaces
de cumplir ese plan económico e financiero e de cumplir e de ver que no futuro vamos a ver como cambia o futuro da mancomunidade e se fóramos capaces de, unha vez retomado este tema desta subida, como ben dixo a alcaldesa, os custos dos procedementos judiciales e as tasas e deses procesos non se poden repercutir no que van a pagar os veciños. Entonces, a nova situación, porque vai haber un cambio seguramente, tamén foi parte deste estudio e gustaríanos moito que no futuro non somente non tuviéramos que volver a subir outra pequena parte, como subimos agora un 12%, senón que fóramos quen de conseguir baixar incluso parte destas tasas. Ben, rematou? Sí. Partido Popular? Bueno, como xa antes soltei o rollo, perdonade, hasta vos contradicides vos mesmas en cada intervención. O sea que a cifra non sigue sin axustarse á realidade, é a mesma que tiñades en suyo, pero en suyo pois non fostedes capaces e agora tedes o que facer porque non queda outra. O que se esconde detrás desta subida, os veciños teñen o que saber, é que tedes que cumplir co plan económico financiero abocados porque gastástedes máis do que se ingresou. Gastos superfluos que os veciños moitas veces non se benefician destes gastos e, polo tanto, lévanos a que teñades que subir a tasa do lixo con esta urxencia, esta premura, sin buscar alternativas, sin buscar que se faga o correcto cos ingresos que non se están ingresando por outros motivos varios e que se vaia o traballo que estaba feito desde xullo, porque efectivamente non me invento nada, a documentación está para o que na queira ver pode comprobalo con esta que é exactamente a mesma documentación e os mesmos números. Con respecto á proposta da alcaldía, efectivamente, os informes que valían para o 12 valen para o 40, cando a ela mesma xa estuvo de votar o 40, agora vai votar o 12, antes non era suficiente, pero agora debe ser, non é menos suficiente, porque é un 12, obviamente, pero como hai, efectivamente, 1.300 persoas que van a pagar a partir de agora o lixo, que está genial, o Partido Popular non quere que se suba a tasa do lixo, o que quere que gestionen como é debido e que fagan ben o seu traballo. E o esforzo fiscal van a soportar os veciños, sobre todo, con esta subida e con outras moitas que ides ter que facer a este nivel de gasto e de endebedamento, que é o que nos aboca todas estas medidas que son parches e meros trámites para cumplir outras medidas que vos permitan outras cousas que en fin. Entón, xa vos dixemos daquela que seguides traballando sin criterios técnicos, sin ter en conta as condicións dos contribuintes, sin ter en conta o volumen de lixo, os negocios, absolutamente nada, pura traballada. Entonces, feita sin ningún criterio, non vai solucionar o problema que tedes encima da mesa, porque a tasa do lixo sigue sendo, non é viable financieiramente falando, a salida é urxente para ter mañán unha caída no endebedamento que vamos soportar todos os veciños. Entonces, se vostedes efectivamente foran coherentes co votado daquela, hoxe teríanse que abster e nós vamos a votar en contra, por suposto. Están genial estas cousas, porque di vostede, semella que sabe perfectamente como debería ser a ordenanza, pois tiveron 4 anos para facela, e non a fixeron. E sabe que, dende o ano 2014, que é a última vez que se actualizou a taxa do lixo, o IPC... Sí, despois do Partido Popular vai ao BNG. Despois do Partido Popular vai ao BNG. Por favor, non fale cando non ten o turno, porque, verá, o pleno non o dirixe vostede. Como estaba dicindo, dende o ano 2014, que foi a última vez que se actualizaron as taxas do lixo, o IPC, o índice de prezos de consumo, aumentou nun 27%, exactamente dende setembro de 2014 ata setembro de 2025. 27%, os precios subiron, a verdade é que sí. Os salarios dos traballadores do lixo subiron, por sorte, igual que subiron os salarios dos traballadores do Concello, tamén por sorte.
Non por tanta sorte, subeu tamén o gasto en materiais funxibles no Concello e demais, cousas que pasan, pero claro, di vostede non saben xestionar, vostedes non tocaron unha sola taxa, nin a primeira, todos eses gastos que aumentaron, vostedes fixeron a de tapar o raposo con fieitas, e, bueno, foron liquidando prazas de traballadores, que é unha medida moi do seu estilo, non da nosa, pero, bueno, esas cousas nótanse de logo cando se vai a traballar entre elas para non ter persoal, para facer persoal suficiente para facer todos os informes que se necesitan e que estén, non vou a dicir explotados porque queda feo, pero cunha carga de traballo moi alta a todos os traballadores do Concello. Pero, bueno, o dito, sabe vostede perfectamente como se tiña que facer esa ordenanza que tivese en conta o que se xera e demais. Sí, o mundo da piruleta é super bonito, pero o mundo da piruleta só sale nos dibuixos, porque a realidade é que, moi o noso pesar, agora mesmo, nin nós, nin ningún concello da Redonda está preparado para cobrarlle a cada fogar exactamente polo que xera. É verdade que as directrices europeas, por certo, unha directriz europea que aprobou o Partido Popular en Europa, que sepamos que cando se vota o partido que sexa en Europa ten determinadas consecuencias. A directriz que di que o 100% do custo do lixo o ten que asumir quen o xera ven de Europa e foi proposta do Partido Popular, non nos esquenzamos desas cousas. O dito, esa directriz de Europa traslada ao Estado, o Estado traslada aos concellos, é certo, temos que pagar o 100%, non temos forma de medilo. Nin nós, nin ningún concello de por aquí, nin nos lugares onde teñen a modernización no tratamento do lixo máis avanzado son capaces de facelo e tamén as grandes cidades están dando a cabeza contra as paredes para ver como van a facer. Disto falouse moitas veces na Xunta da Mancomunidade, na que, por certo, hai xente do Partido Popular e ali falase sen problema. De feito, hai bastante consenso, pero non lle trasladaron. Bueno, cousas que pasan. Bueno, o dito, nós, dende 2014 ata agora, vamos a subir as taxas un 12%. Tocounos a nós poñerlle o cascabel ao gato. É dicir, dende 2014 as vivendas van a pagar 10 euros máis. É verdade que 10 euros, dependendo de que familia sexa, pode supoñer nada ou pode supoñer moito. A realidade é esa. Pero, bueno, creemos que é unha medida de gasto bastante contida. Depurouse o censo, sí, 1000 vivendas máis é un dato a considerar, porque estamos falando de que hai 1000 inmobles que non estaban pagando a cota do lixo e que agora sí que o iban a ter que pagar, non? Polos motivos que fora, o mellor, pois novas construcións ou demais. Vamos a pasar a pagar 86,02 euros unha vivenda. Voulle ler a taxa que paga un concello da nosa ría, que ten a xestión pola mesma mancomunidade que nós, e que é a taxa que tiñan antes, é que non actualizaron 98 prezos por vivenda. 98 euros, perdón, por vivenda. Sabe de que concello é? Saben de que concello é, verdad? Bueno, pois entón xa non fai falta que o diga eu. Xa saben vostedes de que concello é. É dicir, quedan aínda 12 euros... Como vostede non nos puxo. Estéñenos como vostede non nos puxo. Como xa lle dixen, por favor, respeto os turnos de intervención. Sigo. De 86 a 98 euros, 12 euros por riba, que tamén se di rápido, pero é certo, podenos ter así porque tamén nos están cobrando. O dito, nós imos a subir 10 euros nas vivendas, 18 no grupo B, que son despachos profesionais, oficinas, establecementos comerciais en xeral de máis de 250, talleres, almacéns, cafeterías e demais van a subir 25 euros, restaurantes, hotéis, campings, supermercados e demais van a subir 37,5 euros. Si, vai haber que facer unha nova modificación da ordenanza, probablemente para o ano, ou dentro de 2, non sabemos a quen lle tocará facela,
donde se recollan todas estas cousas, porque agora sí a Mancomunidade está tasando exactamente cantos kilos se recollen en cada concello. Pero eso sabémoslo dende a semana pasada. A semana pasada deron os números bueno, eu teño os números, a súa compañeira tamén os ten, ou debería telos, imagino que lle chegaría a documentación. Hai veces que hai erros no envío, pero bueno, si se pide. Bueno, pues puedo pedilo, eu como non era capaz de descargalo, pedinlle que me enviaran e sin problema ningún. A secretaria da Mancomunidade enviou unha documentación. Por sorte, cando as cousas se piden con xeito, danse, que aquí non se esconde. E bueno, o dito, conseguimos con esa depuración do censo e ca contención do gasto que este aumento da Mancomunidade non repercuta nos veciños, porque ademais, direille, e iso é algo que se sabe na Xunta da Mancomunidade, que eu lle trasladei tamén aos meus compañeiros e compañeiras do grupo de goberno, que é moi probable para o ano a taxa que a Mancomunidade vai a cobrar se modifique. Cara abaixo, por sorte. Parece ser que para o ano é probable que disminúa o que lle temos que pagar a Mancomunidade. Entón, pois, a verdade, encaixar uns números que para o ano xa sabemos de antemán que van a ser diferentes, bueno, pois os traballadores de Facenda teñen un traballo complicado por diante, porque non é que nos lle andemos bailando as decisións, é que aquí cambian os números dun día para outro, porque é así. Este ano xa se falaron de distintas cotas por varias veces. Bueno, o dito, todos os concellos da Mancomunidade nos vimos obrigados a subila, uns máis, outros menos, algúns contivemos máis o gasto por un lado, todos nos vimos obrigados a facer esta subida por urxencia. De feito, hai concellos que ainda levan para a semana a modificación da ordenanza con serias dúbidas de que se poida aplicar no vindeiro ano, porque dependerá dos prazos de publicación, de exposición e demais. O criterio dos nosos técnicos, porque falouse, tiñamos moitísimo, casi todo o traballo feito, faltaban informes e había que convocar, e o criterio dos nosos técnicos foi que non se chegaba en tempo para que estivese publicado cando correspondía. Por iso houve que recurrir a outros números que contiñan o gasto e que non gravaban eses, vamos a chamar, problemas administrativos en xeral que houbo entre as dúas entidades, Mancomunidade e Concello, que non gravaban a eles estes desencontros. E bueno, non moito máis. Señor Lago Álvarez. Moitísimas gracias, señora presidenta portavoz. Eu arréglome con 2 ou 3 preguntas a falta de non haber contado con comisión. Hoxe celebrouse o pleno da Mancomunidade. A Asamblea. A Asamblea. Celebrouse hoxe. Aprobaron os presupostos. Sí. Vale. Bien. Acerca dos presupostos, pola incidencia que pode ter, no presuposto de ingresos, conceptos do tema cuota obrigatoria do Concello de Muros, 28.000, son gastos administrativos para cubrir gastos administrativos da Mancomunidade. E no que respecta cuota extraordinaria Concello de Muros, 298.000 euros. Non se corresponden ca deuda non xudicial que ten a Mancomunidade, os concellos, ca empresa. Bueno, esa é unha pregunta relativa á Mancomunidade, non é relativa á cota. Eu podo lle contestar si quere, porque estou na Asamblea e máis na Xunta, pero si esa cota extraordinaria de 298.000 euros anuais é o plan de pagos que aprobou a Presidencia da Mancomunidade e a Xunta da Mancomunidade coa empresa. A Mancomunidade ten unha débeda grande coa empresa concesionaria, con a FCC, pideuse execución de sentencia
e chegouse a un acordo ca empresa con un plan de pagos. Ese plan de pagos, ao repartir entre todos os concellos, sale nos 298.000 euros anuais que hai aí. Eso é a resolución judicial, a petición de execución de sentencia. Isto vai fora do tema da ordenanza, porque esa débeda non se pode nunca repercutir no prezo da ordenanza. Eso vai aparte. Bien, continúo. Da lectura, todo está incluído aquí. Da lectura da memoria do presidente da Mancomunidade, don Pablo Lago, fala de dúas débedas moi diferentes. Pero bien, non vou aí. Unha pregunta, despois unha pequena reflexión e nada máis. Pregunta, vamos a ver, informe de tesourería. Sí, informe de tesourería. Un momentinho nada máis, que xa abanico rapidamente. Está aquí. Bueno, simple e llanamente. Lo tengo, sí. Con esta ordenanza, esta previsión de gastos, efectivamente, dáse cumprimento ao disposto na Lei 7 de 2022 de residuos e solos contaminados por unha economía circular, o previsto no artigo 11.3 desta lei. Dáse cumprimento. Xa o di informe de tesourería. O informe de tesourería xa fai referencia a eso, creo. Se non me equivoco, pono claramente. Non? Espera, que non o teño aquí agora mesmo. Non imprimín o de tesourería. Bueno. Esa lei é a que fixen eu antes referencia. Perdoe que lle resposte. Esta lei é a que fixen eu antes referencia. Non se dá cumprimento, porque esa lei di que o cidadán ten que pagar o 100% do custo. Bien, podo continuar, non? De forma moi clara e expresa, algo que xa manifestei no pleno de xullo. Que isto hai que modificalo, pois está claro que hai que modificalo. Ahora, se está aplicando café para todos. Café para todos. Se o criterio general é quen contamina paga, dicir, a efectos, por exemplo, de viviendas, de fogares, pois 4 ou 3 ou 2 contamina máis que un. Hai concellos que iso teñen nas súas ordenanzas bastante claro e parten de unha cuota de arrancada, e dependendo das persoas empadronadas en cada vivenda, así se aplica a cuota en cuestión. Non teño, desta primeira vez volta, non teño máis que decir. Señora González. Bueno, pois nós volvemos a reiterar o mismo, a decir que estamos orgullosos da modificación da ordenanza que fixamos, que conseguimos subir o mínimo posible para repercutir aos veciños e decirse ao Partido Popular que a intervención da concelleira do Partido Popular a min resultoume decepcionante. Creín que nos iba a dar unha alternativa mellor que a que nos traíamos aquí. Creín que nos iba a decir que era verdad que o motivo desa subida, que era a subida que facía a Mancomunidade, e está dicindo que non se debe a eso. O sea, non se trata de engañar os veciños. Os veciños teñen que saber, nós non engañamos os veciños. No, nosotros non somos Mazón. Somos Muros de San Pedro. Entón, nós decimos a verdade desde o minuto cero. Decimos, sube a Mancomunidade, temos que subir a cuota. Que dixo o señor Manolo que podían ser outros criterios. Efectivamente, podían ser 1000 criterios distintos. Un deles podía ser o número de persoas que viven en cada vivenda. Podría ser. Podría ser o tempo de ocupación de cada vivenda. Podrían ser moitos. Nós esperábamos escutar aquí do Partido Popular unha alternativa que nos fixera pensar e decir, pois é posible, pero non escuitamos eso, escuitamos ustedes
hicieron en el año no sé qué, en el año no sé cuánto, no es verdad que subió la mancomunidade, cando é verdad, e claro, e non lle gusta a subida, gustaba máis a subida do 40%, cada 12%, gustaba máis. Saben de sobra que o recaudado dos veciños non foi nunca suficiente para cubrir o gasto, e siguen sin ser, pero non é novedade, o sea, antes cubríase moito menos do que se pretende cubrir, do que pretendemos cubrir agora, e bueno, eu tiña o móvil posto na calculadora científica para facer números, creín que me iba a dar números, e me decir, si lo multiplica por no sé qué, e eu con el sumatorio aquí, todo eso, que estuve mirando toda a tarde, e resulta que ni un puñetero número. O solamente diciendo, es que no subió la mancomunidad, subieron ustedes, es que, perdone que se lo diga, pero creín que a intervención iba a ser máis brillante. E bueno, sabemos que non se pararon en ver os nosos argumentos, o traballo feito, e tamén lle queremos comunicar que, efectivamente, a partir da aprobación desto, se abre un plazo de alegacións, que vamos ter unha atención ao público e que estes novos recibos, que son 1.361, é posible que algún veciño diga, eu non teño que pagar dos recibos porque non teño feita a división horizontal ou porque a miña casa é unha sola, ainda que haxa 2 timbres e tal, pode haber 1000 cuestións. Bueno, pois iso tamén vamos a ter quen solucione ese tipo de problemas, e contamos con que pode ser eso. De feito, nos fixemos unha estimación de que como mínimo 85% desos recibos se van a cobrar. Vedes que puxemos unha parte que seguramente non, que haberá que escuitar os motivos polos cales a xente veña dicíndose eu non vou pagar porque, bueno, non sei os motivos que traerán, pero tamén nos estudiamos. Entonces non nos pode decir que non fixemos os deberes fixémolos e fixémolos ben. O que pasa é que non lle gusta. E outra cosa moi distinta sería ver ao Partido Popular votar a favor de unha taxa da subida do 12% do lixo en Muros, porque é un éxito para este grupo de goberno. Entonces, claro, les molesta. Es normal que le moleste. Me parece moi bien. Ahora, eu traía a calculadora aí con los sumatorios e todo. Como? Pero eu non. Yo, con os años que tengo, ya non me dá tanto. Antes facía moitas cousas así de números, pero agora non. Agora teño que andar preguntando, e como era aquello, e non sei que, e la base e logo aí moneperiano. Entende? Entonces, bueno, pois alégrome moito de que lles parezca, de que non lles guste. Porque se a vostedes non lles gusta, señal de que fixemos un moi bo traballo. O interesante é que lle gusta aos veciños. Iso é importante. E que, bueno, que un dos motivos é cumplir o plan económico e financiero, sí, pero o motivo principal é facer frente á subida da mancomunidade, que é real, e non lle conte milongas aos veciños, porque os veciños non son tontos, e el tiempo pon a cada uno no seu sitio. Vale. Rematou? Sí. Partido Popular? Sabe que pasa? Que a nós o traballo que facemos gustanos que sexa eficiente e eficaz. As medidas, a línea de traballo, démoslle xa aquel 31 de xullo e na comisión do 24 de xullo do 25. Caso omiso a todas as propostas e todas as posibilidades que fixemos. Está depurado. O 40... Sí, unha cousa. Antes a usted valíalle o 40% da subida, era un traballo magnífico. Agora o 12 tamén é magnífico, todo fan de maravilla. É que, vamos, estupendo todo. Por iso teñe que subir e nós non a modificamos porque basicamente non tuvemos a necesidade de modificala, porque contiñamos o gasto, cumplíamos cos orzamentos a estabilidade presupuestaria e, polo tanto, dábamos cumplimento a todas as reglas de estabilidade cando se pudo, obviamente, quitando os 2 anos que non pudemos facelo, e, polo tanto, non houbo que repercutir os prezos e as taxas do lixo
ni Maica, é Non me así. fales Quen a mí sube directamente as do Partido taxas, Popular. Vamos a No, no. respetar os turnos, por Sí, favor. Sí, señora alcaldesa. Polo non me tanto, fales. as nosas aportacións si se deron, fixeronlle caso omiso e como nos non nos gusta repetir e traer as mesmas cousas sempre, as liñas non as tuveron en conta e trouxeron unha subida que, como di o compañeiro, café para todos. Tanto dá que factures, que non factures, que teñas xente, que non teñas. Basicamente, esa é a realidade. Para cumplir o plan económico financiero, que sepan os veciños que a medida estrella deste goberno é subir a taxa do lixo. Sí. Rematou? Sí, Vou empezar polo final. sí, sí. Di vostede que non cumpliron as reglas de gasto. Non cumpliron nin a primeira, por favor. Teña un pouquiño de decoro. Ano 2019. Acaba o ano, réndese conta dase conta. Bueno, réndese a conta xeral e o Partido Popular vese obrigado a aprobar un plan económico financiero que non tiveron que cumplir porque coa chegada no 2020 do COVID suspenderonse as reglas fiscais e gobernaron todo o seu mandato sin as reglas fiscais que o seu partido aprobou. É que hoxe sáleme sempre o seu partido, pero é que gran parte dos problemas que ten este país veñen dados polo seu partido. Entre eles, o cumprimento das reglas fiscales que temos os concellos. Aprobou no seu partido, a moi coñecida como Lei Montero, vostedes incumplírona, e tiveron as dúas cousas, non a tiveron que cumplir, pero incumplírona. Porque os informes facíanse cando se rendía a conta xeral, os seus informes dicían que non cumplían, pero que, bueno, como estábamos en época de non ter que cumplir, pois non tiñan que cumplir cun plan económico financiero. Señora Monteagudo, por favor, respeto os turnos de palabra ou vou ter que chamar a orde. Está chamada a orde por primeira vez. Segunda vez, señora Monteagudo. O dito, incumpliron as reglas de gasto durante os 4 anos que gobernaron. Non as tiñan que cumplir, nós se estuvéramos no seu sitio tamén aproveitaríamos que aquí parvos non somos ningún. A nos non nos gusta a Lei Montoro, tócanos cumplila como lles tocou a vostedes non lles tocou, escapouse máis. A nós sí que nos toca cumplila. Non me veña dicindo que vostedes cumplían coa estabilidade orzamentaria, que cumplían coa regla de gasto e demais, cando non cumplían. Entón, por favor, non engana os veciños. Non estaban obrigados a cumplilos, é certo. Non estaban obrigados a cumplila. Iso, señora Monteagudo, non estaban obrigados a cumplila, pero non la cumplían. Entón, non digan que cumplían, porque acaba de dicir vostede cumplimos sempre a lei de gasto, a estabilidade financiera. Non. Así que enganar non engañan. A nós tócanos cumplir con outras cousas, pois bueno, porque a exención das regras levantouse e agora pois hai que cumplir. Que imos facer? Non queda outra. Hai que apandar con eso. Vostedes puderonse permitir non subir a taxa porque non estaban obrigados a cumplir as normas financeiras. E iso hai que telo en conta, porque é moi fácil falar dende aí cando as normas que tiveron vostedes foron distintas que as que temos nós. Eu non digo... A situación tamén, carai. Señora González, por favor. Vamos a respetar os turnos, que cando vostede estivo falando, eu chamei a atención a señora González para que non a intervira. Vale? Pois vamos a respetar os turnos. O dito, cando vostedes estiveron, había outra situación normativa. Vale. Aproveitárona. Fixeron ben, aproveitárona. O que non poden facer agora é dicir que cumplían, porque cumplir non cumplían. Aproveitárona e fixeron ben, nós tamén o teríamos feito. Nós tamén teríamos aproveitado e se podíamos pasar sin cumplir ou se podíamos agarrarnos a outro pau, tamén nos teríamos agarrado, pero non podemos. Nós non podemos, nós temos que cumplir coa contingencia que teñen que facer as administracións e fago referencia outra vez porque aquí cando se escolle a unha administración sexa cal sexa inflúe dende Europa, o Estado, a autonomía e os concellos. No noso caso, a suba de hoxe ten moito que ver co que fixo o Partido Popular a nivel europeo e a nivel estatal, que nos vai repercutirlle o gasto ao veciño. Por moito que digan que non son partidarios dos impostos, fannos repercutirlle o gasto veciño e, ademais, fannos cumplir co plan económico financiero. Contención de gasto, pois miren, aínda así,
aínda así, tendo que aprobar o plan económico financiero, contivemos o gasto bastante máis do que fixeron vostedes. E os números dixeron, pero sí que é certo que a nos tocounos asumir máis gastos. Tocounos asumir unha suba xeral do... Bueno, pois, simplemente xa a suba do IPC, a suba do salario mínimo interprofesional, a suba do salario dos traballadores, esas cousas que hai que pagar, que non vamos deixar a xente sin cobrar o traballo que fai. E mire, a xente cando traballa quer cobrar, non? Creo que estamos nunha situación con esta aprobación que si é certo non é a mellor, oxalá puidésemos dicir que esta é a ordenanza que a todos nos gusta, oxalá puidésemos, pero os prazos son os que son e hai que cumplir co que hai que cumplir. Entón, a opción que hai e que non machaca a veciñanza é esta. Señor Lago Álvarez. Aquí estou eu. Aprobado esta mañán o presuposto da Mancomunidade, pois resulta a cuota a abonar por muros é de 1.014.580. É dicir, dixei, se foi aprobado, eu non estuve ali. Resulta os 5.000 euros a maiores. Bien. Maiores. 5.000 euros máis. Non é ninguna atrocidade. Non teño moito máis que decir. Para preservar a posibilidade de que poda recurrir o acordo que se adopte, teño que votar en contra. Señora González, quere pechar o turno de intervencións? Sí, bueno, pois que gracias ao señor Lago Álvarez por darnos ese dato, que ainda non chegou certificado, e que a diferencia son 5.000 euros, que en 1 millón e pico de euros estamos hablando dun 0,003 o 0,002,987. Mais ou menos, señora Maica. Entonces, xa ve que eso non é vinculante para os números que nos fixemos. E claro, partíamos, por favor, non me interrumpan, estoy hablando yo. Entonces, volvo a decir o mismo, temos que felicitar todos porque conseguimos, non van creer que non estuvemos preocupados por esta subida que tiñamos que facer. Non lle gusta a nadie subilo, pero todo o mundo é consciente de que os servicios hai que mantelos, e se hai unha subida dunha empresa para a cal está traballando para o Concello tense que facer cargo dese novo gasto e repercutir canto menos posible os veciños. Efectivamente, subimos un 12%, que nos parece unha cousa asumible, e bueno, que o Partido Popular non lle guste tamén nos parece normal que non lle guste. Ao Partido Popular gustaría moitísimo estar aquí defendendo que se estuveran eles iban a subir non sei que iban a subir eles, pero dende logo seguramente que bastante máis, si eran capaces de asumir este problema, porque cando hai problemas gordos vamos a rezar para que non este gobernante do Partido Popular nos momentos. Gracias. Rematou? Sí. Ben, pois pasamos a votar a proposta. Votos a favor da proposta? Abstencións? Votos en contra? Pois queda aprobado por maioría absoluta dos membros da corporación. Levantamos a sesión. Gracias. Boa tarde.